A próxima fin de semana darán comezo as competicións de remo na Pobra co Campeonato Provincial de Bateis que se celebrará os días 13 e 14 de abril. Será a primeira cita, posto que na seguinte fin de semana, o 20 e o 21, disputarase o Campeonato Galego en augas pobrenses. Van a tomar parte, aquí vamos ter no noso municipio, vamos albergar estas dúas probas deportivas que ademais vai supoñer que teñamos cerca de 700 remeiros e remeiras, é dicir, estamos falando de dúas probas que van a encher o municipio e que nos van a poñer pois prácticamente como capital galega do remo durante este mes de abril. Dende o Club de Remo agardan cumprir coas expectativas en canto á organización destas citas deportivas nas que recibirán a máis de 700 remeiros. Esperamos que nos sala o mellor posible. Vamos a poñer toda a carne no asador xa desde minuto cero, empezando polo próximo campeonato que é o provincial da Coruña, vale? O cual vai a ter moitísimos remeiros, moitísima xente, e xa vai a servir como punto de partida para todos os eventos deste mes. A semana seguinte teremos o campeonato galego, que si xa veñen clubes de toda Galicia, vale? E depois, por seguinte, xa temos o Campeonato de España. Pola súa banda, dende a Federación Galega de Remo, gabaron a capacidade organizadora do club e do Concello Pobrense, que son garantía de éxito en todas as citas deportivas. Dende a Federación é unha seguridade, é apostar sobre seguro, traer aquí calquera campeonato, pois é apostar en seguro, tanto polas condicións que presenta moitas veces o campo das regatas, pola organización, polo que non é o campo das regatas, é o que alberga alrededor do campo das regatas, sea hostelería, sea espacio para aparcar remolques, tema de cafetería, tema de club, a verdad que é unha garantía pois de éxito. A guinda a este calendario de competicións chegará a finais de mes co Campeonato de España que se presentará nos próximos días.